querida, acepta estas calas, como as que hai, por exemplo, en Alicante, a cala San Juan, bueno, é igual. É unha mostra do agarimo que sinto por ti e que cada día medra noutra... No, isto é demasiado serio, home. Cholo, ti és un tipo pavero, simpático, metelle algo máis gracioso. Por que non te calas? No. Isto é moi pouco comparado co que ti mereces, querida Celia, pero hai que empezar as casas por abaixo, polo garaxe. O garaxe tampouco. Non estou nada inspirado, me cago en... Bueno, pois entón tiramos de clásicos. Celia, teño que dicir unha cousa. Que me tes que dicir? Pois mira, o primeiro, que non está ben chegar así sen avisar, porque podes asustar aos compañeiros. Ai, o cariñas de cholo, agora que se asusta. Mira, se che parece ben, veño che berrando aí dende a sección de lácteos, para que esteas prevido. Non é tanta a cousa, que pasa que non estou afeito que teñas esa pausa e esa discreción, porque non é habitual en ti. Ai, non. Non. Ai, non estarás insinuando que son ruidosa, ou que son escandalosa ou algo así. Non. Para que vou insinuar eu? Ti tes o ton perfecto e o volume maravillosamente axustado que hai que ter na vida. Pero... Xa está aí, xa empeza, mira. Ai, espera un momento. Programa, non te... Déixame un momento. Que faz? Dios. Cago un pouco que se menea. É máis no código de barras. De verdad, hacerme isto a min. Tipo, non tuvo mellor ocurrencia, de verdad que regalarme isto. Espera, que me redaxe. Que querías? Pois o que quería xa é completamente secundario, porque agora o que quero saber que hai, que había aí, espero que non fose un ser vivo, por que? Vaya zapateado, Sí, pero vivo sí estivo. Sí. Vivo, sí. Pero xa hai tempo. O que había aí eran unhas flores que me regalou un esmozo meu que quere ir a cenar esta noite, sabes? Sí. Pero que o tipo non tivo mellor ocorrencia que regalarme eso tamén, ni que non me coñecera, o tipo, é mona. De verdad. Pero, a ver, que querías ti? No, pois que quería dicirche que, casualmente, deixaron isto aquí, o teu nome, para ti. Pero non te preocupes que xa che fora o mal trago, porque isto non pode ser. Espera, aí xa verá, nada máis contra a gran baza, mira. Toma! Lume! Me cago nos demos, é máis... Pero que estás facendo? É máis no dalá, é máis no tallo, o pistilo, é máis nas anteras. Animal. Tes un animal, que fixeches, o? Como que fixo? Fixeche o favor de desfacerme desta merda que odias ti e que non podes ver diante. As flores? Son un herói. Debíarme pagar con... Pero as flores non as odio, home, non, a mí as flores encántame. Non hai mellor regalo que me facer que as flores. Pero se dixeches que... O que me regalou meus mozos foi un ramo de dalias. E a min as dalias dame alerxia, que el o sabía, o parvo ese. E mira. Xa me estaba empezando a salir un grano aquí. Pero non se che nota. Tampouco se che nota a ti que se ses un ser racional. Dime o que fixeches, de verdad. A ver se salvan algunha. Que me mandaría a min este ramo? Isto non me pasaba se traballara en Supernito. Compra Supernito. Un pouco lotito. Con colotito vou che dar eu a ti. Ai, de verdad. Y por poca pasta llena tu carrito. Alá, vai comendo.